A Xunta de Galicia informou esta mañá das novas normas que rexerán na comunidade tralo estado de alarma. As medidas entrarán en vigor o vindeiro domingo ás 0 horas e rebaixarán as restriccións en case toda a comunidade. Entre as novidades, elimínase o toque de queda. Vamos a publicar as medidas que acabo de referir nun dog a mañá e ampliaremos ata medianoite o toque de queda para evitar que se dé unha situación surrealista, que o sábado os cidadáns teñan o toque de queda ás 23 horas, que teñan que meterse na casa e poder salir a partir das 12 da noite como consecuencia de que se levante o estado de alarma. Esta medida non se aplicará nos 5 concellos que se atopan no nivel máximo de restriccións, como é o caso de Vilanova e Cambados. Outra das novidades é a fin do peche perimetral da comunidade. Como consecuencia de decaer o estado de alarma, dende o vindeiro domingo, Galicia no seu conxunto deixa de estar con peche perimetral, o que significa que calquer persona de calquer lugar pode vir á comunidade autónoma, xa de Portugal ou de outras comunidades autónomas que conforman a nación. A pesar da liberdade de mobilidade, os visitantes que veñen de lugares cunha alta incidencia deberán inscribirse no rexistro de viaxeiros e serán sometidos a probas se non recibiron a vacinación. Esta libre mobilidade tampouco se aplica nos concellos do nivel máximo. A nova situación tamén ampliará o horario da hostalería, os bares ata as 23 horas e os restaurantes ata 1 da madrugada. No caso dos restaurantes sigue exixindo o que viñamos concretando con anterioridade, é dicir, necesitan ter licencia de restaurante, que funcionen con cita previa e conserven o rexistro do cliente e que garantan a calidade do aire mediante máquinas que controlan o CO2 do local. As reunións de non convivintes seguirán estando limitadas entre a 1 e as 6 da madrugada. Non tería sentido que lle pidamos aos bares que pechen ás 23 horas e aos restaurantes que pechen a 1 da madrugada e instalar o bar ou o restaurante nas casas. Non tería sentido pedirlle esforzos á hostelería e substituir a hostelería profesional pola hostelería doméstica. A nova situación tamén permitirá as saídas aos internos dos centros de día e as visitas ás residencias, se a porcentaxe de vacinación supera o 90% nestes centros. O presidente da Xunta tamén quixo lembrar que a fin do estado de alarma non supón a fin da pandemia e que é esencial que continuemos cumprindo con todas as medidas.